Boa tarde. As palabras doen, por eso, ás veces hai que leválas por escrito. O caso do galego non é único no mundo, nin sequera no que respecta á inepcia dos gobernantes. En todo o planeta, as linguas, as culturas diferenciais, o que obriga a matinar ou a negociar puntos de vista está a ser exterminado. Políticas intereseiras, poderosas estrategias propagandísticas, o servizo do capital e a inercia das sociedades da opulencia cobran un papel importante no esmorecemento das identidades nacionais. Como identidade e orgullo, como recoñecemento dunha nación e unha lingua propias, dan azos aos povos para procuraren o seu camiño, o poder teima en minar esa forza. Non se trata logo de que o galego sufra discriminación, non só diso. O conflito chegou a un punto tal que se está a planificar o seu asasinato. Hoxe as linguas, na medida en que representan alternativas ao pensamento único, resultan perigosas. A expresión asasinato referida ao galego, por moi forte que poida resultar, convida a nos mobilizarmos. Ningunha medida de política lingüística, ningunha planificación de gabinete pode cambiar o rumbo dos acontecementos se as persoas máis novas non se suman ao carro da defensa da lingua activamente, non só con boas actitudes de tolerancia democrática. Precisamos que o galego pase efectivamente á seguinte xeración. Precisamos que, aínda nos casos en que non lle la transmitisen as súas nais e os seus pais, os mozos e as mozas se instalen nesta lingua resistente que aínda non foron quen de nos roubar. Cando algúns din que o galego se impuxo, cando aseguran reticentes que o aceptan sempre que non lle lo impoñan, están a xogar cunha imaxe de liberdade falsaria. Se o galego fose visto como un tesouro, como unha riqueza de que gabarse, ninguén se queixaría de imposición. Ou sei que imaginamos alguén beneficiado por un premio de lotaría asegurando que só acepta cobralo sen que llo impoñan. Dado que estamos a xogarnos o noso futuro como pobo, compre mobilizar conciencias salientando o carácter ético que adopta a defensa do idioma. O galego é patrimonio común deste pobo, de quen o fala e o defende e de quen o detesta e se avergoña del. Antes da era de Anxo Lorenzo, sabíamos que as políticas lingüísticas adoitaban sustentarse en intereses, mas non viramos con tanta clareza que alguén puidese traizoar o coñecemento especializado a que se dedicaba. E agora, tócanos desconfiar das ciencias, entendidas como redutos para a ambición persoal, e dedicármonos ao activismo de peneirar os prexuizos que sempre lle correspondeu á tradición nacionalista. Compre termos a lucidez para desenmascarar falsos argumentos e a forza para intervirmos na sociedade convencendo os nosos contemporáneos. De aí vimos. De feito, se aínda posuímos unha lingua diferente doutras, é porque varias xeracións de activistas se implicaron en nos regalaren uns ollos con que filtrar tanta argallada. Peneirando prexuizos, as sociedades contemporáneas cambiaron a monarquía de designación divina pola república ou o feudalismo pola democracia burguesa. Non vivimos no mellor dos mundos posíveis e sería preferível que unha revolución incruenta, máis decidida, anegase a sociedade capitalista en que nos movemos. Porén, a idea de contemporaneidade vincúlase á posibilidade de cuestionarmos as relacións de poder. Por iso, a defensa do galego non é tanto a defensa do meu, que biográficamente ben puiden ser criada en español ou mesmo en ruso, senón a defensa do que é xusto, do que lle corresponde a este pobo. A reivindicación dunha sociedade monolingüe supón a única restitución histórica, optarmos pola defensa do dominado, dun pobo cuxa voz foi silenciada. Non cabe outra cousa. Non se trata xa do dereito dos povos a viviren na propia lingua, senón para alén diso, do deber de o faceren. O neoliberalismo pretende aniquilar as identidades nacionais para que, ao confundirmonos nunha mesma masa, en vez de sermos persoas ancoradas nunha peculiar visión do mundo, produto da historia, sexamos todas consumidoras compulsivas. E a expansión do inglés non está deseñada coa amável intención de que as camadas populares aspiren a mellores condicións de vida, non, senón para que poidan consumir sen problemas calquera produto que se lles ofreza na lingua universal do capital. A defensa do dereito a nos construirmos en galego é logo unha cuestión irrenunciável para quen acreditar na xustiza, porque a liberdade non está en falar o que se queira, como aseguran os ignorantes, senón en desatarmos os lazos con que nos queren apreixar. Nesta altura, temos que ser conscientes de tanto como a historia nos roubou e afrontarmos cun esforzo deliberado todos os problemas dunha transmisión xeracional interrompida.
porque a lingua non nos ven regalada como o aire que respiramos, nin require pedigrí rural. Temos que aprender a chuchala dos que a conservaron, a amasala como pan con que nos nutrir cada día, a expurgala, loitarmos pola lingua con que a nosa tribo ollou desde antigo as cousas todas, e tanto como nos asegurarmos a dignidade, como reconstruirmos a identidade colectiva en nome de quen veña detrás. Loitarmos pola lingua e, definitivamente, loitarmos pola liberdade. Digo isto porque, cando se defende a convivencia entre falantes de español e falantes de galego, estáse a aceptar como igualmente xusto falar unha ou outra. Iso é falso. Ao estudarmos historia, aprendemos que na Galiza o desenvolvemento do latín deu lugar a unha lingua propia, o galego. Unha serie de circunstancias políticas posteriores obrigou este pobo a se adaptar a unha lingua allea. O proceso histórico é ben coñecido. En todo o caso, a defensa irrenunciável do galego só non é menos pacífica, nin menos convivencial que as continuas defensas dun bilingüismo oportunista. Se estou convencida de que a este pobo lle roubaron unha lingua, e estou, non me limitarei a reclamar eses dereitos para min, aínda que tamén for lexítimo, claro, senón que teño a obriga ética de restituirlles os seus dereitos aos actualmente falantes de español que aínda non saben o que lles quitaron. Igual que teño obriga ética de facerlle ver a quen me devolve mal o cambio que me está a dar de máis. Mesmo se eses falantes de español, ignorantes da historia, se puxeren a invocar a liberdade en lugar de invocaren o dereito a seren liberados. Queremos galego.